A Deputación de Pontevedra mellorou unha das estradas máis concorridas da provincia de Pontevedra, a EP 0506, ao seu paso por Barro. A intervención, demandada polo Concello, facíase necesaria nunha zona con moito tránsito tanto de peóns como de vehículos. O proxecto tivo un custo de 330.000 euros e mellorou máis de 3,5 km de estrada. Unha obra de seguridade vial moi importante porque, era necesario, unha obra con moito tráfico, e era necesario facer unha obra de seguridade vial, mellorar o que é o pavimento e o que é a señalización horizontal e vertical necesitaba tamén unha revisión e se acometeu esta obra que tiña un valor de proxecto de 455.000 euros e ao final licitouse por 330.000. Dende o Concello mostraron a súa satisfacción polo resultado da obra, especialmente pola incorporación ao proxecto dun paso de peóns elevado na contorna da estación de tren da Portela, unha petición do goberno local. Vimos que aquí durante a execución das obras que faltaba algo, non? Entón este paso de peóns parece que era necesario porque aquí móvese moita xente da zona da estación para outro lado, entón era o punto adecuado para facer o paso de peóns. Comentámolo e pareceulles boa idea e así se fixo. Meteuse o paso de peóns e algún lombo para que os coches cheguen aquí xa máis calmados e entón mellora moito a seguridade peonil da carretera. A actuación da Deputación tamén permitiu mellorar a rede de pluviais e, aproveitando as obras, o goberno local tamén emendou os problemas da rede de saneamento. Aproveitamos que se iba a facer esta obra de asfaltado para corrixir un erro que quedara no seu día nun dos cruzamentos da rede de saneamento, que non tiña pendente suficiente e a veces tiña retorno, non? Entonces, o Concello contratou a empresa que iba a executar este proxecto, a realización dese cruzamento novo para subsanar as deficiencias que había na rede de saneamento. Con esta mellora da seguridade viaria na EP 506, o goberno local considera que os proxectos máis importantes das estradas provinciais están todos executados. Aínda así, Deputación e Concello continuarán colaborando para desenvolver máis proxectos na vila como a mellora da estrada de San Amaro.